A mesa de debate vai na moderar Roi García, que é compañeiro en Planificación TEC, un estudio adicado á planificación territorial e urbana con perspectiva medioambiental e social, e nela van a participar Iago Lestegas Tizón, que é concelleiro de Urbanismo e Vivenda no Concello de Santiago, Valerio González Somoza, que é tamén compañeiro en Planificación TEC e o colectivo 1 a 1, Antón Abelenda, que é afectado polas vivendas turísticas, e María José, que xa coñecedes. Queres fazer a pregunta antes? Sí. Quedé moi impresionada por o descoñecemento así de toda esa cantidad de datos que ofreceu. E entón, a miña pregunta é, os concellos en Galicia están usando algo deso? Porque me parece que estamos anos luz. Por descoñecemento, pregunto. Bueno, sería un pouco injusto comparar concellos de 10.000 habitantes con concellos moito maiores. Lóxicamente, ningún concello galego está utilizando esas ferramentas que contabas, bueno, primeiro por falta de recursos, por falta de medios, bueno, tamén é certo que na administración pública hai unha certa reticencia a incorporación de novas metodoloxías, e todo isto normalmente é lento e non adoita comezar polos concellos máis pequenos, non? Nin polos máis periféricos. Entón, non se están utilizando esas ferramentas, bueno, tamén por unha cuestión de que o persoal que hai non está feito a traballar con esas ferramentas, non? Entón, lóxicamente, creo que o Concello de Barcelona ten centos de inspectores, non? No Concello de Santiago temos unha inspectora que se dedica a isto e a moitas outras cousas, non? A ver, en todo caso, isto, por exemplo, nos intentamos colaborar con algúns concellos, posto que como investigadores, por exemplo, podemos obter fondos a través de proxectos de investigación do Ministerio e impulsar, por exemplo, estas ferramentas, non, de motores de inteligencia artificial coa colaboración, por exemplo, pois de algúns concellos. De feito, pedimos un proxecto ao Ministerio que estamos pendentes, por exemplo, de resolver, e sempre pedimos, por exemplo, a colaboración do Concello de Santiago ou do IGUS ou de outras administracións que nos parecen que poden ser interesantes para facer proxectos piloto, ver como funcionan e se logo funcionan, pois transferir, digamos, a experiencia estes motores, pois ás administracións que lles podan interesar, non? Pero sí que é certo que, bueno, que é superinteresante poder cruzalo, pero que leva o seu tempiño, e, bueno, en Barcelona empezaron, pero tamén van lentos. En outras cidades tamén están con proxectos piloto. O dos xemelos digitais que vos comentaba, sí que hai cidades que xa os teñen moi desenvolvidos, pero aquí, polo momento, tamén se está empezando nalgúnas cidades, como, por exemplo, en Valencia, se está empezando a facer un xemelo digital, pero non tanto mellor para ámbitos de vivenda, sino en temas máis medioambientais, de outras que teñen en conta outras variables. Por exemplo, no ámbito da vivenda, que eu saiba, polo momento non hai nada. Bueno, eu como non quero ser menos que Plácido... Eu quería engadir algo. A ver, sí que é certo que no Concello de Santiago temos un xeoportal que xa é moito máis do que teñen moitos concellos galegos, a inmensa maior parte dos concellos galegos. Nese xeoportal hai moitísima información xeorreferenciada de tipo urbanístico. Temos, por exemplo, aí xeorreferenciados os pisos turísticos que teñen título habilitante municipal, que son 67, o sea, en Santiago hai 67 pisos turísticos que teñen autorización municipal. E témolos xeolocalizados no xeoportal, pero témolos dende aí menos dun ano, o sea, que é unha innovación recente. Utilizamos tamén o xeoportal para difundir outra moita información de tipo urbanístico, información espacial, e tamén o utilizan os propios funcionarios municipais para facer o seu traballo, e, por tanto, sí que é certo que está habendo unha incorporación, tamén porque eu creo personalmente neste tipo de ferramentas, non? Está habendo unha incorporación desas ferramentas, pero, bueno, lóxicamente, é unha incorporación lenta. A propia introdución da administración electrónica é bastante recente nos concellos galegos. Por tanto, bueno, temos que saber onde estamos, non? Creo que é importante ser consciente de onde estamos. Despois, bueno, nos en disciplina urbanística temos 2 policías urbanísticos, unha inspectora, 2 administrativas e 2 xurídicos.
E no Departamento de Cartografía, que o que xestiona o seu portal, temos dúas persoas, dous delineantes, non? Un delineante e unha informática. Por tanto, facemos todo o que podemos co que temos. En todo caso, eu decía que non quería ser menos que Plácido porque xa vou entrar o debate na primeira intervención. Eu creo que parte da clave, e antes un pouco de pasar ao tema das BUT especificamente, é precisamente o dato base. Non? Eu creo que daba aí un pouco María José tamén a día de hoxe. Por exemplo, a Xunta ten digamos, disponibilidade de dato de fianzas de alugueres e non está accesible. Está a un nivel de desagregación a nivel das cidades pois de código postal, nos concellos simplemente, nin siquiera a nivel municipal, está por concellos de un determinado tamaño. Entón, se ti non tes un dato público e fiable no sentido de contraposición ao que se falaba do dato de web scraping, de portales inmobiliarios, é difícil, pois, efectivamente, planificar políticas. O mesmo pasa coa vivenda baleira, que son datos que poderían ser traballables. Evidentemente sería unha cuestión, para min, seguramente de escala autonómica, por exemplo, como de vivenda baleira, non? Tema de consumos, poderíanse cruzar. De feito, creo que si non temos claro, porque aquí falase de que en Galicia hai un 40% de vivenda baleira, moita dela, digamos, vivenda abandonada en ámbitos rurais, pero non é moi fácil saber cal é a situación nos ámbitos urbanos. Precisamente un pouco falabas ti do caso de Barcelona, un pouco de a realidade do uso pode ser diferente, moi diferente seguramente a realidade do Padrón, habría que ver. Entón, todas esas cuestións para ter un mapa base e despois planificar ese tipo de actuacións eu creo que son importantes. Xa centrando un pouco no tema, eu o primeiro que vos quería preguntar, bueno, eu creo que estuvo moi ben, parabenizo aí a María José por a presentación, un pouco de onde xurde o fenómeno das BUT, non? E cales son un pouco os motivos que hai detrás. Eu quería vos preguntar un pouco cal é a vosa avaliación, no sentido de vedes que achegan, digamos, elementos positivos, ben dende o punto de vista do turismo, ben dende o punto de vista urbano, ou vedes que non é así, e que principais contras lle vedes? Eu despois sí que gustaríame entrar un pouco nos modelos regulatorios. Temos a aproveitar tamén que temos aquí a Iago, pois a entrar un pouco no caso de Compostela. Temos tamén persoas afectadas, co cual aí gustaríame entrar tamén un pouco nas problemáticas, pero gustaríame entrar un pouco eso, con unha intervención de cada un, onde plantexedes así un pouco como vedes vos os elementos positivos e negativos das BUT. Vale, bueno, tamén con relación ao que dicías antes das vivendas baleiras, de feito, nós en Santiago tamén estamos traballando moito niso, de acordo co INE, o INE de 2021, que é o censo decenal máis recente que hai, en Santiago hai 6.198 vivendas baleiras. Que pasa? Que non sabemos onde están, non sabemos como están distribuídas, porque nos censos anteriores sí que se daban os datos por sección censual. Por tanto, sabíamos, por exemplo, que na zona dos Pexigos era onde había en torno a un 40%, que era a sección censual con máis porcentaxe de vivenda baleira, pero eso en 2011. Non? Como cambiaron a metodoloxía e pasaron a utilizar os datos de consumos eléctricos, eliminaron eses datos inframunicipais, e, por tanto, non sabemos que hai 6.198 vivendas baleiras, que é o 10,9% do parque residencial, que é a porcentaxe máis baixa dos 7 municipios máis poboados, pero que sigue sendo significativo, pero non sabemos como están distribuídas. Non? Nos aprobamos en setembro, aprobamos inicialmente, unha modificación da ordenanza fiscal que regula o IBI para poder implantar a recarga de vivendas baleiras que nos habilita a lei estatal, que é a lei reguladora das facendas locais, pero ahora temos que facer un censo. Temos que facer un censo para identificar cales son esas vivendas as que se pode aplicar a recarga, que non son todas as vivendas baleiras, son as que levan máis de 2 anos baleiras e que pertencen a titulares de 4 ou máis inmobles de uso residencial. Entón temos que facer un censo para identificar exactamente esas. Por tanto, teremos que contratar unha asistencia técnica, porque non podemos facelo con medios propios. No orzamento 2026 teremos que incluir unha partida para contratar ese traballo, esa asistencia técnica. Non? Entón, a falta de datos, efectivamente, é un problema, porque incluso cando hai intención e hai vontade política de abordar certas problemáticas, e incluso cando se fai a regulación necesaria para poder abordarlo, que é o que fixemos nós, que era o primeiro paso, fai falta a información, fan falta os datos. É o que máis voto en falta na administración local é datos de calidade. Na local e tamén na autonómica, porque o Observatorio de Vivenda de Galicia ten moitísimas eivas e é moitísimo peor que o de Cataluña ou o de Euskadi. En Cataluña, por exemplo, teñen tamén unha plataforma de visualización espacial que é espectacular. Cal era a pregunta?
Ventaxas e inconvenientes. Sí, máis que, bueno, eso, si vemos un pouco aspectos positivos, si que os ves, e sobre todo, pues, cales son os principais problemas derivados da presencia das BUT. Despois podemos entrar un pouco máis en detalle, pero así como punto de arranque. Si, eu despois centraríme máis na parte de regulación, que creo que é a que pode interesar máis, casi que vou deixar que as outras persoas se pronuncien sobre o que consideran positivo ou negativo. É certo que eu non utilizo nunca o concepto vivenda de uso turístico, cuestiono o concepto de vivenda de uso turístico. Considero que unha vivenda, se se dedica exclusivamente ao mercado turístico, non é unha vivenda, é outra cousa, non? E, por tanto, na miña opinión, ese concepto de vivenda de uso turístico que é o que se utiliza normativamente, a normativa da Xunta, é o que se utiliza a nivel mediático, a nivel académico, pero eu non utilizo e cuestiono porque creo que é un oxímoro, non? Unha vivenda que ten uso turístico non é unha vivenda, é un uso de hospedaxe. De feito, os tribunais, a través de numerosas sentenzas, confirmaron que o uso turístico dos inmobles non é un uso residencial, dende un punto de vista urbanístico, é un uso terciario, é un uso de hospedaxe, e, por tanto, está suxeito a título habilitante municipal, que no caso de Galiza é comunicación previa, pero hai outras comunidades autónomas que é unha licenza. En Castela, Castela-León, Castela-La Mancha, en Madrid, creo que nesas comunidades autónomas, polo menos, está suxeito a licenza, que facilita moitísimo o seu control. A comunicación previa habilita para o exercicio da actividade no momento en que se presenta, sempre que seña eficaz, e para ser eficaz ten que cumprir os requisitos. Non? Pero é certo que nós, no que vai de ano, declaramos a ineficacia de máis de 100 comunicacións previas. Non? Entón, é un traballo que ten que asumir o Concello de incoar expedientes de declaración de ineficacia con audiencia previa ao interesado e declarar a ineficacia. Declaramos máis de 100, notificámolas á Xunta de Galicia para que as dean de baixa no REAT, pero nós temos, como dicía antes, 67 pisos turísticos con título habilitante municipal e 10 veces esa cifra é a que agora mesmo está no REAT. No REAT deste mes hai 695 pisos turísticos, o sea, aloxamentos registrados na categoría VUT no municipio de Santiago de Compostela. Non? E nós solicitámoslles constantemente que dean de baixa os pisos turísticos que non teñen título habilitante, pero non o están facendo. Bueno, eu a ver, como hai como varias cosas, non? Por un lado, o fenómeno, o anunciado un pouco María José, é moi dispar dentro do territorio galego. É dicir, as realidades e o nivel de presión que xenera sobre a vivenda habitual é moi diferente ou pode ser moi distinta que pasa en certos concellos da Ribeira Sacra, por exemplo, no que pode haber un volume grande e ao mellor non hai unha tensión de residencial tan alta, pero é un fenómeno que é, como mínimo, moi importante e moi explosivo. Entón, como mínimo, hai que telo controlado. Entón, eu creo que é unha especie como de enerxía peligrosa, non? Como se fose unha enerxía nuclear, que podes ter un certo valor de utilidade en algúns contextos moi limitado e moi ben empregado, pero que pode ter un potencial destructivo moi grande noutros ámbitos se non ten control e campa as súas anchas como estaba ocorrendo. Ademais, temos un factor que é moi desequilibrante, que é unha especie de carreira regulatoria que é moi interesante, porque como foi un fenómeno moi rápido, tamén as administracións tentaron dar unha resposta moi rápida. E agora un mare magnum, porque incluso o tema de como se regula ou como pode interactuar unha comunidade de propietarios sobre unhas BUT cambiou 2 veces en prácticamente ano e pico. Entón, todavía non temos moi claro o impacto de todo ese marco regulatorio novo sobre o modelo. E, por suposto, ten que ser unha cousa moi controlada. E logo, comentaba Iago unha cuestión, entendo e comparto o fondo, pero quero tamén deixar sembrada unha idea. Creo que é interesante non desligar a noción de vivenda da noción de BUT, porque eu creo e intuyo que en moitos ámbitos pode ser un proceso con certo nivel de reversibilidade. O alto número o sea, a alta diferencia entre número de rexistros e vivendas operando, porque aí había un desvío próximo ao 10%, pero se fixéramos un match 1 a 1, probablemente sexa próximo ao 20 ou 25%, porque hai moitas máis operando que non están registradas. Entón, das registradas hai moitas que non operan, é dicir, que hai unha certa posibilidade de que volvan dentro do mercado. Non todas, pero se tendemos a desligalo e vinculalo únicamente á actividade económica, podería acabar perdendo a condición esa inicial de vivenda e ser difícil de recuperar, porque sabemos que todos os procesos urbanísticos son moi lentos, e incluso cando pode haber obras polo medio. De feito, a tendencia é a que moitas das novas implantacións de BUT
tendan a ser casi vivendas de estancia única, non sei que casi non teñen a condición de vivenda. Para min é moi importante, se queremos ter esperanza nos contextos de máis tensión, de que eso volva ao mercado do alugueiro ordinario, que non perdan esa condición de vivenda, que a teñan moi anclada e que non sexa fácil, inda que puntualmente podan operar e ter unha actividade económica en vivenda. Ben, pero vivenda. Eso que poda volver. Pero, bueno, era un pouco esa idea que quería deixar. Antón. Pois nada, eu como afectado que vou dicir, é dicir, que non lle vexo moitos aspectos positivos. Dúas cousas. Primeiro, que hai unha tendencia que non está reflexada en ninguna normativa, nin en nada, que son as BUTs, como que nos pasa a nós, creadas ad novo, é dicir, especificamente para ser BUTs, non vivendas, porque é precisamente o que comentaba el. É dicir, son actividades económicas dentro de edificios residenciais. No noso caso, antes María José falaba do caso de Coruña, que consideraba, non sei se 0,5 BUTs por cada 100 habitantes. Pois nos dous edificios, que é un complexo residencial onde veño e Ideames, pois estamos en 25 vivendas turísticas sobre un total de 75 vivendas. É dicir, estamos aproximadamente nunha vivenda turística por cada 8 habitantes desas vivendas. E despois tamén poñer o foco en que hai un desplazamento xeográfico. É dicir, eu veño de Ames, non de Santiago. Santiago ten unha presión turística exagerada para a densidade poboacional que ten, creo eu. Entón, hai un desplazamento desa tensión turística de alugueiro turístico cara aos concellos que rodean Santiago. Creo que é un fenómeno que María José ten clara, que sitúa, pero que a problemática non é só a nivel de concello. Non sei, aquí estamos nos vinculando moitos concellos, non? É dicir, é territorial. Non sei, no noso caso estamos vendo en que realmente estamos nun concello ao lado de Santiago, que teóricamente non é tan turístico, que non debería ter este tipo de presións, que, sin embargo, está reflectindo ali. Entón, ventaxas das BUTs, non sei, non acabo de velas, porque, ademais, pasa unha cousa, que con esta tipoloxía de BUT que nos estamos vendo, que nos estamos sufrindo, é unha tipoloxía que está especificamente pensada de cara ao turista. É de cara a beneficiar económicamente e incluso facer un uso extractivo da xente que vive nos edificios. Nós, como a comunidade, eu son vicepresidente da miña comunidade dende hai 2 semanas, estamos vendo que nós imoslle pagar ao turista, non o turista reflicte en nós. Un 25% de incremento das taxas dun piso turístico, se estamos falando de 25, non reflexa o que vai consumir esa xente no edificio, o que vai gastar. Entón, é un tema que para min vai máis alá do Concello e vai máis alá do que é a nivel político e a nivel social, porque despois, se queredes, falemos do que pasa na sociedade, pero eu creo que é importante. María José, non sei se queres engadir algo, senón... Bueno, para plantexar un pouco o tema dos modelos de regulación, eu previamente plantexaría un par de cousas. Por unha parte, pues, parece claro, e hai unha na intervención de Iago explícita, na de Valerio, pues hai precisamente unha discusión entre que pode pasar aí. Hai un recoñecemento dun uso diferente, non? Que o problema fundamental ata agora, ou por menos nun primeiro momento, é que é algo que xurde dentro de un marco que non recoñecía esa diferencia. Entón, a miña pregunta, a raíz un pouco destas intervencións iniciais, é cales serían os obxectivos que nos plantexaríamos para unha regulación, non? É dicir, antes de ver que modelos de regulación podemos ter, cales serían os obxectivos? Hai algunha posibilidade de compatibilidade desas dúas realidades diferentes e en que maneira? É dicir, por exemplo, por poñer casos de conflito evidentes, vivenda colectiva ou vivenda bloques de pisos, é factible que haxa usos turísticos, cascos históricos, en que medida? Edificio exclusivo, segregación por plantas, cuáles serían un pouco as posibilidades ou os obxectivos que nos poderíamos plantexar para despois ver cales son as ferramentas que podemos empregar para iso? Na miña opinión,
é fundamental ter en conta que se trata dun uso terciario. É dicir, que o alugueiro turístico de inmobles non é un uso residencial, en un punto de vista urbanístico, é un uso terciario e, por tanto, ten que ser tratado como tal, ¿no? En un punto de vista da regulación urbanística. Os usos terciarios poden convivir cos usos residenciais e, de feito, conviven nos edificios de vivenda colectiva, normalmente en planta baixa, pero en determinadas condicións de implantación, ¿no? De forma que respecten o uso característico que é o uso residencial. E, de feito, a normativa que ten o Concello de Santiago, a normativa urbanística do Concello de Santiago, parte desa base, ¿no? Entón, no Concello de Santiago, na cidade histórica, por unha cuestión de saturación dos usos hoteleiros, está prohibida a implantación de novos usos de hospedaxe, está prohibida a implantación de pisos turísticos, sempre estivo prohibida, realmente, porque a normativa do Plan Especial da Cidade Histórica, que é de 1997, a normativa original só permitía o uso hoteleiro en edificación exclusiva. E, lóxicamente, un piso turístico que esteña no segundo direita dun edificio de uso residencial non ocupa edificación exclusiva. Por tanto, xa dende a normativa do 97, que é moi anterior á aparición do fenómeno do Airbnb e demais, xa non se permitía. Pero, ademais, en 2018 aprobouse definitivamente unha modificación puntual do Plan Especial que exclúe explícitamente o uso, prohíbe o uso turístico das vivendas. Por tanto, na cidade histórica de Santiago non hai pisos turísticos legais, non hai pisos turísticos con título habilitante e non pode habelos. Son usos ilegais e son ilegalizables. No resto da cidade, o Plan Xeral, o PEXOM, establece unha serie de condicións de implantación, entón permite que se implanten pisos turísticos en planta baixa, onde se permite uso residencial en planta baixa, ou no primeiro andar, onde non se permite uso residencial en planta baixa. Por exemplo, no Ensanche. A ordenanza 1 do Ensanche non permite uso residencial en planta baixa, non permite vivenda en planta baixa. As plantas baixas do Ensanche están reservadas exclusivamente para usos terciarios, comercio ou outro tipo de usos terciarios. E, por tanto, aí podense implantar no primeiro andar, pero dentro das zonas sensibles, que é unha parte importante da cidade, hai que cumprir un requisito de alturas. Os edificios teñen que ter baixo máis 5 para poñerse en planta baixa ou baixo máis 6, é dicir, buscase unha proporción entre uso terciario e uso residencial. Por tanto, a normativa que ten o Concello de Santiago parte do entendimento ahora xa confirmadísimo por numerosas sentenzas judiciais, de que se trata dun uso terciario e ten que ser regulado como tal. E despois permítese, a través da ordenanza que se aprobou o ano pasado, o uso como uso asimilado, como uso de hospedaxe asimilado a vivenda, fora da cidade histórica, ata un máximo de 60 días en vivendas. É dicir, que un inmoble que se utilice durante un mínimo de 183 días ao ano como residencia habitual dunha persoa física, pode ser durante un máximo de 60 días, imaginemos que marchas de vacacións, ou que tes que ir facer unha estadía a outro sitio, e que queres utilizar eso durante ese tempo, vale, pero ten que ter autorización da comunidade de veciños, da comunidade de propietarios, e ten que ser unha vivenda habitual dunha persoa física, fora da cidade histórica, ademais. E tens que presentar comunicación previa ao Concello cada ano establecendo que datas vas desenvolvelo, ¿no? Para que se poida controlar. Eso fíxose para darlle un espazo o que queda da economía colaborativa no fenómeno dos pisos turísticos, ¿no? Que é moi pouco o que queda da economía colaborativa nese fenómeno, pero inicialmente é o que, bueno, naceu un pouco nese ámbito, supostamente, non? E, ademais, a Unión Europea recomenda, bueno, hai unha serie de recomendacións da Unión Europea que recomendan dar espazo a esa economía colaborativa. E por eso se fixo isto dos usos dos hospedaxe asimilados a vivenda. Eso no canto a relación no que respecta á regulación municipal, pero efectivamente, como dicían, non é un problema municipal, quer dizer que o problema dos pisos turísticos non acaba no límite entre Santiago e Ames, igual que o planeamento urbanístico non debería acabar no límite entre Santiago e Ames. Hai unha regulación autonómica, que é este decreto 12/2017, do que falaba María José, que, bueno, establece unha regulación sectorial, é dicir, a comunidade autónoma ten a competencia de regulación do turismo como actividade económica, pero os concellos temos a competencia de regulación dos usos dos edificios. Isto é unha actividade económica, é unha actividade turística, pero que se desenvolve nun edificio. A Xunta de Galicia, a través dese decreto, bueno, inscribe no REAT aloxamentos, pero non exixe o título habilitante municipal para inscribilos. E, por tanto, inscribiu centos de pisos turísticos que carecen de título habilitante municipal, a pesar de que o propio artigo 42 dese decreto di que
a declaración responsable ante a Xunta non exime da obriga de cumprir calquera outra normativa, de obter outros permisos e demais, e o artigo 44 di que no caso de comprobación de inexactitude, omisión, falsidade, etc., que darán de baixa os aloxamentos. Pero o certo é que a Xunta de Galicia inscribiu centos de aloxamentos no seu rexistro que non teñen título habilitante municipal e que son incompatibles coa normativa urbanística, incluídos, por exemplo, no caso de Santiago, moitos pisos turísticos na cidade histórica onde sempre estiveron prohibidos. E a pesar dos requerimentos que lles mandamos formalmente, sigue habendo moitos pisos turísticos, lóxicamente porque hai 695, sen título habilitante municipal. Entón, o problema aquí é que cada administración está regulando desde o seu punto de vista nas súas competencias, porque o Estado tamén, o Estado creou o registro único, que, de acordo co decreto que o regula, tamén hai que comprobar que ten título habilitante, pero non estou seguro de que se esteña comprobando eso, non? Que non sei se o Estado está, bueno, son os registradores de propiedades que están facendo, non sei se se está comprobando que teñan título habilitante municipal de natureza urbanística para registrar no Rexistro Único Estatal os pisos turísticos, non? Por tanto, pode convertirse nun REAT 2, neste caso estatal, e que cada administración esteña regulando dentro das súas competencias, certo? Pero legitimando unhos usos, porque o REAT legitimou, entre comillas, ou hai persoas que din que eu teño o piso turístico registrado no REAT, ainda que non teño título habilitante municipal, pero está no REAT. Entón, é certo como que foi un instrumento que deu unha apariencia de legalidade a unha actividade que non sempre é legal, porque moitas veces non cumpre a normativa urbanística e non ten autorización municipal. Entón, bueno, é a típica competencias concurrentes, creo que chaman, non? Que o que fai é crear unha certa, bueno, un certo caos, non? Unha certa zonas grises. Nunha zonas grises. Bueno, desde o punto de vista municipal está clarísimo, non hai ningún gris, pero hai xente que se acolla a isto de que está no REA, non? E despois, ademais, unha actividade que, bueno, todo o tema do alugueiro temporal é unha actividade extremadamente líquida, ¿no? Que é moi difícil para as administracións públicas controlar, porque é moi líquido, non? Todo o que ten que ver coa economía digital é moi líquido, é bastante incoherente ou incompatible coa dinámica das administracións públicas, non? Que son dinámicas que son máis propias da época anterior a estas plataformas digitais e a toda a digitalización da economía. Pois eu repetir un pouco a idea da que partía cando falei, que para ir a unha regulamentación e que sea coherente ca realidade hai que ter indicadores que crucen variables. É dicir, non basearnos o mellor solamente en volumen total ou demais, sino cruzar cal é a capacidade de carga. Por exemplo, un pouco que decía Valerio, non? É dicir, a realidade non é igual o que dis ti. É dicir, ti podes ter unha concentración abrumadora no centro histórico ou incluso habería que ver no caso de Santiago, pero mellor noutras cidades, non? Se mesmo incluso esa saturación dentro do centro histórico é a mesma en todas as partes, non? Porque, por exemplo, pois non sei, habería que ver, eu que son de Coruña, sectores o mellor do casco histórico de Coruña, pois non estou moi segura de que teñan unha saturación tan forte como outras, non? E demais. Entón, penso que hai que ir a intentar deseñar pois cálculos que nos permitan cruzar variables e que nos permitan ter unha visión maior da presión que pode haber nos distintos sectores urbanos, pero os sectores polo miúdo. E o problema volvemos ao mesmo. Eu penso que a falta de datos, incluso por rúa, ou por a un nivel inframunicipal menor que a sección, porque moitas veces falas de barrios, pero moitas veces as seccións non coinciden cos barrios, é dicir, non coincide a delimitación administrativa que temos ca realidade urbanística que estamos a ter, non? Entón, eu penso que está aí o cuidado da cuestión, non? Eu quería facer como varios apuntes, non? Por un lado, é certo que a falta de datos é un problema, pero tamén é certo que hai maneiras de palialo, depende en donde. Nós, por exemplo, estamos a preparar unha regulamentación para un concello
relativamente pequeno, como é Pontedeume, no que estamos manexando en torno a un centenar de casos. Centenar de casos, é manexable, é pateable ese territorio, é controlable ata un certo punto. Pois con asistencia técnica pequena, dende personal municipal, é relativamente asumible, non é o fenómeno explosivo que pode ter Compostela. Logo, aí, por exemplo, que nos estaba suxerindo a situación? Ali temos un casco histórico relativamente deteriorado, cunhas condicións de difícil ocupación para a residencia habitual, e nos parecía que esta enorme forza económica que ten a BUT detrás podería servir para recuperar parque inmobiliario que non se vai a recuperar para a vivenda habitual de outra maneira. Con certas condicións, sendo moi limitativo nos ratios, no reparto, nas condicións, pero que pode chegar a servir para que edificacións que levan 20 e 30 anos paradas, con unhas complexidades moitas veces incluso a nivel de tenza moi alto, podan chegar a, polo menos, ter forma de vivenda, inda que teñan unha actividade económica operando dentro. Eso pode ser un valor tamén, ou un recurso, en territorios con algún tipo de valor turístico, pero cun volume de tensión baixa. É difícil que en Negueira de Muñiz, por poñer un exemplo, vaya a aparecer un hotel, con toda a súa forma de hotel. Pero mellor, pode que algo de vivenda de uso turístico controlada non sexa un problema para a oferta de vivenda pola tensión que haxa. Por iso digo que hai que empezar a plantexar como ben usado se pode chegar a facer. En certas circunstancias, evidentemente, onde hai un problema de tensión e de demanda, non se pode permitir que eso opere con liberdade. Eso tamén nos leva a cruzar ca necesidade de ter tamén ben dimensionada a demanda certa de vivenda, que non está en ningún sitio, non existe. Non temos os supostos rexistros de demandante de vivenda, son un brindis, primeiro, porque é complexa a propia idea, segundo, porque ninguén ten esperanza de obter unha vivenda por aí, por tanto, ninguén se vai a inscribir. Entón, hai como unha serie de condicións que fan que tamén esa noción de presión non a teñamos. Pode ser eso, unha sensibilidade de más. Entón, estou de acordo en que nos faltan datos, en que debemos de intentar ver en donde, inda a falta de IA ou de non sei que, se poden ir facendo cousas, é dicir, non temos en moitos sitios excusa para non facelo, porque se pode chegar a ter unha percepción bastante boa do territorio, e logo eso, intentar ver en que vías podemos aproveitar todo ese caudal económico que hai moitísimo, para que algo, polo menos, poda quedar ou poda revertir a medio prazo. Antón, non sei se queres comentar a respecto disto, senón, sí que me gustaría plantexarche, no sentido un pouco do que comentábamos agora, na interacción do que é un uso terciario, dentro de moitos casos detraendo vivenda e en outros casos en contacto con vivenda, que tipo de conflitos se dan na túa experiencia persoal? Bueno, eu teño que decir que viví moitos anos no estranxeiro, por exemplo, falaba María José de Ámsterdam e tal, a situación que estou vivindo aquí é absolutamente, imposible de darse, inconcebible, incluso dentro do intelecto holandés, por exemplo, isto que estamos a sufrir nós sería inconcebible. Pero estamos onde estamos. Os conflictos empezan dunha maneira máis ou menos como a todo, é dicir, vos imaginadovos ter todos os días 35, 40 persoas no vosso edificio que non viven no voso edificio realmente, que están de paso. O uso, o que comentaba antes, o uso económico, porque hai un uso económico evidente. É dicir, estamos plantexando xa a vivenda como algo o que sacarlle un rendemento dende a súa propia desde os seus fundamentos, dende abaixo, é dicir, eu fago un edificio pensando na rendabilidade económica que vai ter ese edificio dentro de 5, 10, 15 anos. E despois hai outra cousa, que ao principio a nós entrevistáronnos na TVG, con todas as consecuencias que eso conleva, hai este verán, como afectados, tal, non sei que, cando empezamos a protestar.
Unha das xornalistas da TVG decía que pobre señoriña que non vai poder pagarse as vacacións porque estes incautos non lle van deixar alugar o seu piso a outras persoas. No REAT, que agora sei o que é o REAT, antes non o sabía, busquei unha lista de propiedades do meu edificio onde estaban e a señora que ten estas vivendas posúe entre Teo, Santiago e Ames exactamente, aproximadamente, unhas 45 vivendas. Estamos non enfrentándonos a unha señoriña pobre que aluga aquí un jalpón no medio de Compostela. Non. Aquí estamos diante de corporacións, diante de grandes empresas. A nós créanos, ademais, é dicir, como loitas contra eso, como afectado? Como a ti a nivel individual, como a eu, que podo ser quen sexa, que viaxei moito, falo moitos idiomas, dá igual. Como te enfrentas a alguén que ten a súa disposición 3 bufetes de abogados, un en Madrid, outro en Coruña, que tal, que ademais posúe un capital económico que ti non tes. É dicir, eu creo que está moi ben isto da IA e todo isto, pero pérdese tamén a visión sobre quen está controlando realmente o sistema económico por detrás, que non é, dende o meu punto de vista, non é a nivel individual. Falamos desta liquidez, desta cuestión dos algoritmos e que son entes individuales no blockchain que traballan individualmente e que confluen. No, está bastante dirixido económicamente e por grandes tenedores. Entón, sinceramente, e ademais, dende un punto de vista de legalización, isto, vexo moi problemático. A longo prazo, isto vai a crear unhas disensións sociais que son evidentes e que van a acabar mal, dende o meu punto de vista. Pouco salían, pues, a raíz un pouco destes debates eran posibilidades de regulación. Está claro que no caso da vivenda colectiva hai toda unha serie de cuestións donde xa houve unhas modificacións non só normativas, legais, incluso de xurisprudencia. Nese sentido, tú notaches algunha evolución donde isto realmente haxa máis unhas condicións de maior dificultade a hora de implantar BUT ou de manter BUT nas vivendas colectivas, ou crees que non están tendo efecto o que se está facendo? En absoluto non está tendo ningún efecto, porque ademais estamos atopando na situación de que hai un cambio de este uso terciario con simple comunicación previa sobre uso, o que conleva é que eu podo montar unha BUT, teño un número, ademais de que o REAT é algo ilóxico, porque nós somos conscientes de que temos BUTs e non aparecen no REAT, porque a comunicación previa hai unha demora, non se sabe quen está, entón estás nunha situación de, aparte de que te estás enfrentando a alguén, estás enfrentando a alguén desde un punto de vista legal, que non existe. Desde o meu punto de vista tamén, os concellos necesitan infraestructura legal e infraestructura de persoal para isto. É dicir, unha comunicación previa é o peor invento da historia. Neste país somos moi aficionados ás comunicacións previas. É dicir, eu comunico que fago algo, pero non hai unha inspección que cercione que o estou facendo ben. É dicir, eu monto unha actividade económica sin ter a validez probablemente legal para facelo. A feitos consumados, como renuncio eu a esa actividade? Como a freno? É dicir, vaise acomplexando legalmente, complicando de tal maneira que é moi difícil revertir. E a xente actúa a feitos consumados, sempre, polo que estou vendo. E máis, cando estamos falando, como decía anteriormente, non de persoas particulares, senón de grandes empresas, grandes tenedores, que teñen detrás unhas asesorías legais que son capaces de decirlle como torcer a lei para facer o que desexen realmente. E vexo moi complicado tamén de que os concellos poden facer algo.
Que poderían facer máis? Eu, por exemplo, o meu concello eu creo que sí podría facer máis, pero é algo persoal. E o tema da comunicación previa, que realmente ten outro nome tamén que é moi evidente, que é a declaración responsable. Claro. Claro, iso tamén tiña un valor interesante no seu momento nun contexto de saturación da administración, certo que podía ter xogado un valor de facilitar. Podía ter xogado, pero evidentemente o que foi un coladero tremendo. Claro. E entón parece que permite que todo o mundo lance, opere, pero logo é difícil volver para atrás. Evidentemente, unha vez que está instaurado, vai ser difícil de mover. Dende logo debería de moverse, dende logo debería de ir acompañado a un réxime sancionador importante cando claramente haxa unha mala fe. Porque unha cousa é un error documental, unha falta, unha gralla, non sei que, outra cousa é unha omisión explícita ou unha falta absoluta de certo documento. Entón, bueno, creo que hai un tema de base con eso. Perdín o fío por completo ahora do outro tema que iba a falar. Estabades co... Os conflitos. Bueno, logo pido a palabra. A ver, por exemplo, retomando o que ti decías, Valerio, eu o sufrín nas miñas carnes en Barcelona. O meu fillo que tiña alugado un piso en aluguer tradicional, ali non che mandan nada. Ali che mandan unha multa entre 60.000 e 200.000 euros, que é a carta que eu recibín. Entón, tío, que tes que demostrar é que non estás alugando como BUT. Pero é un pouco a raíz do que vos ensinaba, non? Dos sistemas que teñen de anuncios e tal, e resulta que coincidiu que un multipropietario que ti comentas pegou nos portais fotos de diferentes vivendas, fixo un collage, xusto coincidiu que unha das fotos era o piso do meu fillo e comproban en rúa e demais, non? Entón, non é unha broma, ti se recibes unha carta entre 60.000 e 200.000 euros, ven que te preocupas ou ven de demostrar que estás legalmente ou ven de moverte pola conta que che ten, non? Entón, bueno, pois quizáis hai que... Esa acción xa aquí en Santiago xa tamén se están a facer, non? Claro, é dicir, eu penso que, home, non se apura moito mellor, pero xa se está... O único tema que hai que tamén non só descansar todo na administración local ou na autonómica. Os operadores tamén teñen responsabilidade. É dicir, non pode ser que plataformas que parece que só fan intermediación e que obteñen unha renda tremenda se vayan de rositas sistemáticamente. É dicir, vale, o noso rexistro non vale. Bueno, pois exixamos que o intermediario tamén recolle información. Se tú queres figurar nunha plataforma tipo Airbnb, tipo que tú queiras, pois llevas ter que ceder información a eles. E eles tamén facer un control fático. Por que eles fan unha extracción de capital de aí? A administración non o está facendo porque, inda que poda haber unha taxa pola licencia, vai ser irrisorio. Quen extrae realmente o capital son esas grandes corporacións. Entón, optemos por empezar a meter o dedo aí e non tanto en meterlle máis carga á administración local, porque está incapacitada e, de feito, hai unha especie de liña ou de corrente de saturala por completo e a vez abrir o tema das entidades certificadoras por fora para que iso vaya por aí. Non é o momento, pero o cambio na lei de patrimonio parece que o que está empuxando é que os concellos se teñan que desfacer de toda a xestión urbanística para pasar a un terceiro porque estén absolutamente saturados e xan incapaces. Entón, bueno, tamén deixar iso sobre a mesa. Bueno, moitas cousas interesantes, non? O fío de todo o que se dixo, efectivamente, as grandes plataformas, non? As grandes plataformas teñen unha enorme responsabilidade no que está pasando nas nosas cidades, non? Porque esas grandes plataformas industrializaron un fenómeno que existía. A miña familia de Foz, en Foz, toda a vida se alugaban cuartos en casas, eu acórdome nos anos 90, moita xente no Brao, na súa casa, tiña unha familia que eran sempre os mesmos, todos os anos, normalmente de Madrid, viñan sempre, a mesma familia estaba ali en xullo ou en agosto. Entón, ese fenómeno existía nas vilas do litoral, non tanto nos cascos históricos, pero sí na costa, non?
Que pasa? Que a aparición destas grandes plataformas, sobre todo a partir de 2015, bueno, Airbnb creo que é de 2011, pero bueno, sobre todo a partir de 2015 o gran crecimento que registran as plataformas, Airbnb nace en San Francisco, e a partir de aí, eso, industrialízase un fenómeno que existía e pasa a ser outra cousa absolutamente distinta, ¿no? E, por tanto, digamos que pues, hai empresas que xestionan milleiros de prazas hoteleiras sen cambiar unha sábana, sin lavar unha toalla. Pero ao final son grandes operadores turísticos, son grandes empresas hoteleiras. E, por tanto, o foco principal debería estar nas grandes plataformas que permiten que todo isto esteña pasando. Ahora, lógicamente, isto xa non é unha cuestión dos concellos, é unha cuestión do Goberno do Estado ou incluso da Comisión Europea, ¿no? Que sería que é quen teria que estar regulando o labor das grandes plataformas. O Goberno do Estado está facendo, sobre todo a través do Ministerio do Consumo, a Comisión Europea creo que non tanto. A comunicación previa é un problema. A comunicación previa como figura urbanística é un problema. É unha das numerosas figuras que se crearon para desburocratizar, para facilitar o investimento, a actividade económica, pero ao final é un problema. É un problema para os particulares que utilizan a comunicación previa porque lles colocan nunha situación de inseguridade xurídica. É un problema para as administracións, porque ao final dalles máis traballos ás administracións, ¿no? Entón, se os pisos turísticos estivesen suxeitos a licenza, como noutras comunidades autónomas, sería moito máis fácil o labor de control municipal. Porque, ademais, a comunicación previa é unha ferramenta moi complexa, porque, por un lado, a normativa autonómica di que a presentación dunha comunicación previa de inicio de actividade habilita para o exercicio de actividade dende o momento en que se presenta. E, por tanto, atribúelle ao Concello un labor de control posterior. Pero, ao mesmo tempo, esa mesma normativa di que esa comunicación previa, para ser eficaz, ten que cumprir todos os requisitos exigibles. Por tanto, realmente, só habilita para exercer a actividade dende o momento en que a presentas, si é eficaz e si cumpre todos os requisitos. E, por outro lado, a normativa autonómica tamén di que a comunicación previa non é unha autorización administrativa tácita. Non é unha autorización administrativa tácita. É un traslado de información ao Concello para facilitar o seu labor de control. Por tanto, é unha ferramenta ambigua. Moi ambigua. Que igual que o tema da SECOM que dicías, as certificadoras, que, bueno, que ao final son ferramentas que se están creando para desburocratizar, pero que ao final, bueno, haberá que ver se realmente resolven o problema ou ao final crean unha nebulosa, ¿no?, de títulos habilitantes e unha nebulosa de procedimentos. Hai moita xente que é moi curiosa, hai moita xente que presenta unha comunicación previa e que di, mira, que levo 5 meses esperando pola licenza. E eu digo, non, é que é unha comunicación previa, non? Pasados 15 días hábiles podes facer a obra, non? A non ser que se declaren ineficaz, etc. Ahora ben, se hai algún erro, pódese declarar ineficacia. Por iso digo que realmente que é un arma de dobre filo, non? Permíteche máis rapidez a hora de facer a obra, unha obra que esteña suxeita a comunicación previa, tes que esperar 15 días hábiles e podela facer, pero si no proceso de comprobación posterior se detecta algunha eiva, cousa que é habitual, fácil, pois pode haber un problema. E despois, ti dicías que non confías nos resultados da regulación. Eu sí creo que a regulación é útil. De feito, Santiago de Compostela é o único concello galego onde baixa o número de pisos turísticos, non? E, por tanto, a regulación... É ineficaz ou inexistente. Entón, eu son hiperregulador, vamos, a min un funcionario soviético do perestroika ao meu lado sería unha hermanita da caridade. Pero o que digo é que é ineficaz actualmente. Non hai as ferramentas legais para facer uso compensatorio a nivel de cidadán. A nivel de cidadán de rúa, usual, nada de unha empresa, nada de tal. Entón, a nivel de cidadán, eu como a cidadán estou vendo que é moi difícil enfrentarte a unha normativa, que non sabes como é, non sabes como funciona, nin sabes como moverte nesa situación. É dicir, tens que empezar dende cero. Como afectados, pois é un problema tamén de comunicación co
coas administracións. Porque as administracións non trasladan esta información moitas veces aos cidadáns de abaixo sobre como moverse, como facer, como solucionar os posibles problemas derivados de buts. Bueno, tú querías rematar. No, sí, por rematar, eu creo que estou convencido de que a regulación é necesaria, é útil, pero incluso a parte da regulación non é a máis difícil. A difícil é posteriormente velar polo cumprimento desa regulación, non? É dicir, o Concello de Santiago ten unha regulación que define con exactitude que inmobles poden destinarse a uso turístico e cales non, e nós agora estamos inmersos no labor de disciplina urbanística, non? E no labor de control para que se cumpra esa normativa. Neste ano incoamos 4 procedimentos sancionadores con sancións propostas de 30.000 euros cada un, podían ser máis procedimentos, quero dicir, pero é certo que nunca antes se incoaran procedimentos sancionadores, non? Entón, ata este ano non se incoaran procedimentos sancionadores en Santiago por pisos turísticos ilegais, non? Entón, este ano incoamos 4 que espero que se resolvan en breve, o período de alegacións, etc. Bueno, son procesos garantistas e contradictorios, non? Hai que incoar, ten que haber un período de alegacións, hai que responder as alegacións, despois resolves, entón, a administración non é tan rápida como nos gustaría, pero hai ferramentas, hai que utilizalas, e o que necesitamos son recursos, persoal, sobre todo, o que non temos nas administracións locais son persoal suficiente. Porque cada vez que se crea unha nova norma ou unha nova figura, asígnaselle ao Concello. É como as inspeccións técnicas de edificios. Creouse a inspección técnica, corresponde ao Concello, o sea, que cada vez que se crea unha nova figura, toca ao Concello xestionala. Pero nunca se asignan máis medios aos concellos, nin máis orzamento, nin máis persoal. Por tanto, os concellos temos cada vez que asumir máis responsabilidades cos mesmos medios ou menos, porque ás veces pola taxa de reposición incluso os medios van a menos, non? Entón, ferramentas hai. É como o rexistro de Soares. Claro, unha ferramenta potentísima, pero require muitísimo traballo administrativo a súa xestión, non? Entón, a gran eiva dos concellos é eso, persoal suficiente para tramitar e para utilizar todas as ferramentas que existen legalmente, pero que requiere moito traballo administrativo, sobre todo todo o que ten que ver coa propiedade, todo o que ten que ver coa vivenda, por tanto, coa función social da propiedade e demais, son expedientes de tramitación moi complexa. A miña sensación é que a nivel regulatorio o marco é bastante denso e creo que é suficiente. O tema é, creo que claramente o dixo Iago, que é a incapacidade da administración para levar adiante. E logo hai outra capa tamén, que as últimas regulacións puxeron tamén o foco moito nos veciños. A mí non son demasiado amigo de poñer a xente de policía. Pero é certo que unha das últimas modificacións, o tema da necesidade de autorización da comunidade de veciños, realmente o que fixo foi transformar a xente en policía. Non me gusta, pero está así. Entón tamén esa é unha ferramenta que temos para utilizar, que é informar ben á xente, para que podan tamén facer o que está na súa man. Nos, a unha escala moi cativa, é certo, pero en Pontedeume o que preparamos foi unha carta informativa explicando ben cal era o marco regulatorio e que cousas podía facer cada propietario se había un abut no seu edificio ou se quería presentar un abut. Intentamos sintetizalo moito, o Concello fixo unha obra de difusión a través das comunidades de propietarios e intentamos que todas o recibiran. Non sabemos todavía ata onde, pero parece ser que tuvo unha acollida bastante boa. É un proceso que está andando todavía, pero que vamos a intentar utilizar todas as ferramentas que podamos. Eu non son demasiado amigo de utilizar esa baza, pero é certo que ahora mismo a regulación puxa aí o foco. É certo que, claro, o vosso caso, por exemplo, que vos poderíades, non, digamos, incoar esa realidade de alguna maneira. Claro, agora a ver quen vai a ir aí a parar esa actividade. Claro, ese o tema, cando vades ter, o que dicías tú, pues un abogado poñendo un recurso, outro pedindo unha cautelar, e outro outra cosa, pero bueno, o vosso caso é certo que é moi extremo, igual. Ademais vai na economía, quen se pode permitir
quen se pode permitir esta cantidade de recursos legais, abogados e xuicios durante moitísimo tempo, moi pouca xente. O que pasa é que aí sí que a administración ten que ser a garante, digamos, do cumprimento do marco regulatorio. É dicir, o que non é normal nese sentido é que se hai unha posta en coñecemento dunha situación onde non se cumpre, bueno, non sei como é a situación a nivel do planeamento municipal en Ames, nin sei exactamente, pero sí que está claro que o tema das comunidades de veciños é unha regulación de carácter superior, entonces aí é onde, bueno, entra un pouco que se falaba agora, o que decían Iago e Valerio, da capacidade fiscalizadora e da capacidade, digamos, de cumplimento do marco normativo por parte das administracións e concretamente dos concellos. Eu As comunidades de veciños é ámbito civil, por tanto, aí realmente os concellos non poden intervir. O sea, quer decir que é unha cuestión do ámbito civil, non é o concello quen ten que intervir nese caso. Quer decir que os concellos tampouco non están para todo. O sea, hai cuestións que son de ámbito administrativo, cuestións que son de ámbito civil, e algunhas cuestións en que os concellos directamente non poden, igual que os concellos, por exemplo, non interveñen nos contratos de alugueiro, de arrendamento. Hai as fianzas depositadas no IGUS, hai tamén unha cuestión de ámbito civil, etc. Que hai moita xente que ven ao concello que pregunta, mira, teño un conflito co meu caseiro porque me quere subir ao alugueiro, e dicimos, realmente o concello non pode, non actúa, non ten ningún tipo de marxe de intervención. Evidentemente, sobre o marco que teñas de regulación, é dicir, se exclusivamente tes a efectos de comunidades de veciños o que está establecido na lei de división horizontal e demais, evidentemente non, pero se ti tes regulación, por exemplo, en planeamento municipal que é perfectamente viable, que ti, pois aí sí poderías actuar, non? Entón, que é un pouco, entonces claro, deberías actuar. Entón, que pasa? Que moitas veces pois non hai esa capacidade de facelo, pois por as circunstancias que se comentaban aí. Eu quería dúas cousas. Por unha parte, abrir unha quenda de palabras por si tamén alguén quere facer algunha pregunta ou completar así algunha cuestión, e despois pediríavos pois unha pequena conclusión, un pouco de cal é un pouco a vosa visión de como vai evolucionar pois, esta cuestión a futuro, non? Si credes que vai a ir un pouco no camiño de que sexa un elemento que se regule e controle polo menos nos ámbitos máis tensionados ou, bueno, si tedes unha visión diferente. Alguén quere comentar ou facer algunha pregunta? Xusto teña apuntado e se leu o tema de que o Ayuntamento dixéchedes que non pode entrar en alugueiros ajenos, non? Pero que pasa cando un casero ten un aluguer de estudiantes 9 meses e os outros 2 o alquila como vivenda de uso turístico, aínda que sea, bueno, en este caso sería, entendo que sen licencia, non? Plan, tipo, hasta que punto podes regular eso? Ou no caso de Santiago, se é fora da cidade histórica, sí que se podría destinar un inmoble a alugueiro de estudantes durante 10 meses, por exemplo, ou algo menos, ten que ser 183 días de uso residencial, e despois poderíase dedicar durante un máximo de 60 días a uso de hospedaxe asimilado á vivenda, pero con comunicación previa ao Concello, é dicir, con título habilitante, establecendo, dicindo ademais en que datas concretas se pretende desenvolver ese uso e incluso poñendo o link o anuncio para que se poida verificar. É dicir, que iso sí que se pode comprobar e que se debe controlar, pero porque está regulado nunha ordenanza específica que se aprobou o ano pasado para iso. O que quero dicir é que o propio arrendamento de uso residencial ou uso vivenda da LAU, da Lei de Arrendamentos Urbanos, esa relación entre o arrendador e o arrendatario non é xurisdicción da administración municipal. Entón, calquera conflito que poida haber entre arrendador e arrendatario, pois eso entra máis na esfera do consumo, das autoridades de consumo ou xa na esfera judicial. Pero quero dicir que as administracións municipais, ningún concello, ten capacidade para intervir, non lle corresponde, non ten esa competencia
na relación que pode haber entre un arrendatario e un arrendador, ou en incumplimentos por parte de calquera das partes, etc. Iso é unha cuestión absolutamente allea á administración local. Sí, eu creo que do que expuxestedes aí ao final hai unha cousa que me parece un pouco contradictoria que quería que me aclararades porque por un lado a min pareceme que é fundamental o que falaba desde o regulamento e da normativa tanto municipal como pero dicíades que hai leis abondas como para poder regular cousas que ahora mismo pues, están como pues, ilegalizadas, pero o feito de que a Xunta, que está por riba do Concello, sacara a lei do rexistro para as BUT, impide tamén que se regule desde os concellos, non? Porque esa lei crea unha contradición coa posibilidade de regular desde os concellos, porque se non existira ese rexistro, pois sería moito máis sinxelo que os concellos poderan regular como se implantaran as BUTs no seu propio municipio, non? Sí, depende. Este decreto que teño aquí, non, o 12/2017, di, artigo 42. Esta habilitación para o desenvolvimento da actividade turística non exime o propietario, persoa ou empresa que comercializa vivenda da obriga de obter as autorizacións, permisos, licenzas e ou informes que establezan as distintas normativas sectoriais e municipais que son de aplicación. Ese é o artigo 42 do decreto 12/2017. E o artigo 44 di a comprobación polos órganos competentes da inexactitude, falsidade ou omisión de carácter esencial dos datos declarados, etc., ou incumprimento dos requisitos que resulten da aplicación, que isto inclúe os que di o artigo 42, determinarán a imposibilidade de continuar co exercicio da actividade. A Dirección da Axencia de Turismo de Galicia dictará, logo da audiencia a persoa interesada, a oportuna resolución que declare inexactitude, falsidade ou omisión, etc., e acordará a baixa da vivenda de uso turístico, así como a cancelación da inscripción desta no rexistro de empresas e actividades turísticas. Cal é o problema? Que a Xunta incumpre o seu propio decreto. Ese é o problema. Vale, quédame claro. E hai outro matiz que tamén é importante. Hai matiz interpretativo que agora está moi aclarado. No momento en que naceu o rexistro, había debate sobre a natureza da actividade. É dicir, había un debate se era unha actividade económica ou unha actividade de rendemento de aloxamento, digamos, ordinario, non? De vivenda habitual. Hai unha sentenza en firme do tribunal, hai moitas, non? Pero hai xurisprudencia e está moi claro que ahora mesmo é unha actividade económica. De feito, Facenda viña recoñecendo como tal, facía moito tempo, antes incluso de toda a batería de sentenzas. Entón, claro, no momento en que había unha máis interpretativa, pode que moitas das BUT do rexistro estuveran legalmente, operando legalmente, ata un certo nivel, porque se tú interpretabas que iso non era unha actividade económica, pode que moitas estuveran casi a totalidade, porque se non é unha actividade económica, non precisaba título habilitante municipal. A interpretación que facía o Concello de Compostela, acertada e logo respaldada pola xudicatura, é que sí era unha actividade económica. Entón, no momento en que iso queda completamente claro, decae a validez de todos os títulos habilitantes ipso facto, no momento, ou debera de caer, porque además, en concreto en Galicia, as actividades non prescriben. É dicir, tú podes facer unha obra sin título habilitante que pasado X tempo, en moitas das circunstancias, non hai que desfacela. Podes mantela, sabes? Algo que ocupes vía pública, unha serie de cousas, pero as actividades nunca cesan, nunca prescriben, non se pode manter sin nedie porque o fixeras mal, pero a administración non fixo nada, non. Entón, no momento en que iso queda ilegalizado, é ilegal. Eu quero que dir unha cousa máis. A Axencia de Turismo de Galicia, en resposta a un requerimento que lle mandamos para dar de baixa do REAT os pisos turísticos, que isto foi hai un ano, foi en decembro de 2024, a propia Axencia de Turismo de Galicia respondeunos: o feito da inscripción no REAT non impide a necesidade de cumprir a normativa local, tal e como se recolle no artigo 42.1, que é o que lín antes, arriba citado. Deste xeito, a devandita inscripción non é constitutiva da habilitación do desenvolvimento da actividade turística. Entón, claro, cal é a utilidade do REAT? É que, ademais, incluso non somente circunscribíndote ao REAT e as actividades turísticas, as actividades terciarias, senón que, ademais,
moitas destas BUTs incumplen normativas básicas de aloxamentos. É dicir, ti estás facendo unha actividade económica con perigo do inquilino. No noso caso, por exemplo, nos asociamos, aquí creo que hai bastantes arquitectos da Abondo, hai unha normativa, lime todo, hai unha normativa moi estricta sobre protección antiincendios, sobre seguridade do inquilino, sobre como ten que estar o inquilino aloxado nestas, e non cumplen, pero é que non cumple nin as nosas BUTs, nin que creo que o 90%. Eso eu creo que pasará en algún momento, como pasou nos 60, 70 cos hotéis, que non tiñan absolutamente ningún tipo de seguridade, que vai pasar algo grave, entón dirase, pero que pasou aquí que non estaba isto vixiado, non estaba inspeccionado? E estou segurísimo que pasará. Como temos que pechar, eu pediríavos eso, 30 segundos, un titular cada unha, de cal, bueno, de que esperades un pouco que pase vos, que pase, digamos, a respecto do aloxamento turístico e a vivenda, non? Empezo eu. Pois nada, eu agardo que, sobre todo a nivel, eu creo que a nivel de sociedade xa se sabe ben o que son as BUTs, creo que a nivel político empezase a ser consciente e sobre todo ser conscientes de que é un problema social, é un problema grave no tecido social e para manter sobre todo as comunidades e os concellos e que poidamos vivir dunha maneira aceptable. Eu creo que en xeral é un fenómeno a limitar fortemente, a utilizarlo cun man quirúrxica e sobre todo non perder de vista que os cambios de tendencia a nivel de tensión turística pode facer que decaiga o fenómeno en algún sitio. Non creo que por unha vontade economicista ni incluso regulatoria, senón que sexa a propia realidade do turismo a que faga que caiga a tensión en algún sitio. Entón, intentar evitar que eso non nos deixe aí unha pila de mortos inútiles de vivendas que non valgan para volver ao mercado, como mínimo. Aparte eso, de meterlle mao e intentar que non desprace vivenda habitual. Bueno, pois eu penso que as administracións son conscientes xa dos efectos que derivan das BUT. Penso que hai que decir que as BUT son un dos factores que inciden na problemática de vivenda, pero que non é o único factor. Que é necesario planificalo, que é necesario xerar políticas diferentes en función das diferentes realidades territoriais e urbanísticas que temos e non xeralizar, porque entón moitas veces endemonizas realidades e xeras conflictos sociais, por eso o de ir ao nivel de quirúrxico pois gústame, non, para ir polo miúdo, e que espero que coa regulación e coa planificación eficiente se poda evitar os impactos negativos, non? O meu resumo sería que a utilización do parque residencial reduce a oferta de aloxamento permanente ou estable, que é un fenómeno ao que contribúen lóxicamente as grandes plataformas, é dicir, é un fenómeno que non existiría sen as grandes plataformas que actúan como grandes empresas hoteleiras sin ter que, como dicía antes, cambiar unha toalla nin lavar unha sábana, e que as administracións públicas, todas elas, cada unha nas súas competencias e na medida das súas posibilidades, temos que actuar. E o Concello de Santiago actúa, e de feito, Santiago de Compostela é o único concello galego onde se está reducindo o número de pisos turísticos, non? E, por tanto, creo que Santiago de Compostela, que é unha cidade de 100.000 habitantes na periferia de Europa, poderíamos dicir que está na vanguarda na loita contra a proliferación de pisos turísticos ilegais, que é unha loita na que están moitísimas cidades do mundo, dende Nova York ata Ámsterdam, pasando por tantas outras, non? Grandes e pequenas. Hai moito por facer, pero hai que empezar pola regulación e despois seguir pola disciplina urbanística. Con isto, moitas grazas a todos por a participación.
aos asistentes tamén por aguantar hasta as 9:30 da noite case. Mañán sabedes que temos unha xornada con 2 mesas pola mañán pola tarde, así que esperemos que nos vexamos outra vez aquí. Ata mañán.